O fútbol sala é hoxe un dos deportes de interior máis practicados do mundo, pero o seu camiño hasta converterse no espectáculo de masas que vemos hoxe foi longo, curioso e cheo de feitos históricos que paga a pena coñecer. Pero entón, de onde se ve a idea de meter o fútbol baixo o teito? Como se pasou dun simple proxecto educativo a unha disciplina deportiva con competicións internacionais? Hoxe viaxamos desde as neves de Canadá ata a futura Liga Prime Futsal para coñecer a historia deste bonito deporte. Todo comezou en Canadá hai case 2 séculos. Os amantes do fútbol sufrían os duros invernos que impedían xogar fora. A solución? Colocar un chan de madeira sobre as pistas de hóquei sobre xeo. Desta maneira, naceu o indoor soccer ou fútbol sobre xeo. Pero o gran punto de inflexión non foi no norte, senón no sur. Na década de 1930, o profesor uruguaio Juan Carlos Ceriani creou en Montevideo o que hoxe consideramos o fútbol sala moderno. En 1933 publicou o primeiro regulamento e fixo como se fose un Frankenstein deportivo perfecto. Do fútbol colliu a prohibición de tocar o balón cas mans. Do baloncesto, os 5 xogadores na pista e os 40 minutos de duración. Co waterpolo estableciu as reglas específicas para os porteiros. E finalmente, do balonmán escolleu tanto o tamaño das porterías como a dimensión da pista. A partir deste momento, o deporte prendeu con forza en Brasil, onde figuras como Joao Lotufo ou Javi Mahfouz utilizárono como unha ferramenta educativa. En 1965 créase a Confederación Sudamericana e finalmente, en 1971, fundase en Sao Paulo a FIFUSA, a primeira gran federación internacional que organizaría o primeiro mundial en 1982. O fútbol sala España chega en 1972 da man do clube IMCA de Madrid. Tras varios anos de crecemento e a creación da Real Federación de Fútbol Sala en 1982, chega en 1989 a Liga Nacional de Fútbol Sala. Este último foi o fito que abriu a porta á profesionalización. Nos anos 90 e principios dos 2000, España dominaba o mundo do fútbol sala. Clubs como Playa de Castellón ou Caja Segovia conquistaban títulos internacionais e a Liga Española era recoñecida como o mellor campeonato do planeta. Ademais, o conxunto nacional vivía unha época dourada, conseguindo 2 mundiais consecutivos, no ano 2000 e 2004. Pero non todo foi doado. A partir de 2009, a Liga Nacional de Fútbol Sala sufriu unha crise financiera grave, con débedas millonarias que marcaron un cambio de rumbo, xa que no ano 2019 sería a Real Federación Española de Fútbol a que asumiría o control directo das competicións. Xa en setembro de 2025, a Liga Nacional de Fútbol Sala aprobou a súa disolución definitiva, pero lonxe de ser o final, parece o comezo de algo novo. A Real Federación Española de Fútbol xa traballa nun novo formato para a tempada 26-27. Está denominado Liga Prime Futsal. Da man do novo CEO Mario Hernando, establécese un proxecto revolucionario, marcado tanto por unha nova imaxe como por un novo formato de competición. Con este novo formato, desaparece a Liga regular. A tempada divídese nun torneo de apertura e outro de clausura. Cada torneo coroa un campeón cunha plaza directa para a UEFA Futsal Champions League e ademais haberá un playoff final que determinará o supercampeón da Liga Prime Futsal. Por outro lado, os descensos decídense por coeficiente acumulado entre os 2 torneos. Ademais, elimínase a Copa do Rei e só queda a Copa de España como referente copeiro. Por último, a Supercopa regresa en setembro como pistoletazo de saída da nova tempada. Dende unha pista de madeira en Canadá ata un proxecto de liga profesional de vanguarda, a historia do fútbol sala segue se escribindo, gol a gol.